Señoras, señores, amigos e amigas, moi boa noite, saúdos desde os estudios de Canarias Baixas en Ribadumia. Empezamos unha nova edición de Falemos e analizaremos un par de concellos e un sector, que é o sector do mar. Empezamos polos concellos de Vilagarcía de Arousa desde o punto de vista de Esquerda Unida. Estará connosco Juan Fajardo para, lóxicamente, analizar estos casi 3 anos, 3 aniños prácticamente, de legislatura e de goberno do Partido Socialista con apoio do BNG no Concello de Vilagarcía. Estará connosco tamén a deputada portavoz de Pesca no Parlamento de Galicia, Rosana Pérez, para analizar a situación do mar e toda a actualidade que ten que, lóxicamente, pois está a Consellería e todas as cofradías, principalmente das Rías Baixas, evaluando os danos causados polos temporais. E abrimos este turno de entrevistas, de análisis, para falar da situación de Caldas de Reis, lóxicamente co seu alcalde, e aparte diso, pois con unha das polémicas que mantuvo en vilo os veciños e tamén a corporación nos últimos meses. Empezaba no brando ano pasado e nos levou hasta fai moi pouquiños días, moi pouquiñas semanas, donde unha proposta de variante que, lóxicamente, necesita este concello que lle afecta a Caldas e a Portas, pero que desestabilizou os veciños polos danos que causaba. Lle damos a boa noite e a benvida a Jacobo Pérez, alcalde de Caldas de Reis. Moi boa noite, alcalde. Como estamos? Boa noite, Antonio, que tal? Bueno, temos falado das manifestacións, temos falado da proposta, das preocupacións dos veciños, das xestións para levar a cabo e desbotar, digamos, que ese proxecto de variante chamada Variante Oeste de Caldas de Reis. Minuto e resultado. Xa sei que está desbotada, pero ainda falta algún dato, non? Ainda falta algún detalle. Vamos a ver, está desbotada. En primeiro lugar, boas noites e agradecerlle, antes de nada, como un minuto de resultado, como ti me dís, agradecerlle a toda a veciñanza de Caldas. Sobre todo, por varias cuestións, pero a principal é porque sabes que se formaron varias plataformas, todas elas se mantiveron unidas ata o final e siguen unidas. Eso foi o motor principal de que esta estudio da variante oeste de Caldas e o acceso ao Porto de Vilagarcía, que é a coletilla que ao final trouxe os problemas reais en Caldas, fora desbotada. A partir de aí, pois nós, para refrendar e reafirmar esa anulación dese proxecto, mañán no pleno vamos levar un punto na orde do día que será trasladar a renuncia formal e expresa pola nosa parte tamén a continuar cos trámites e a anulación das actuacións xa establecidas por parte do Ministerio para que dun xeito formal e por escrito nos comuniquen que efectivamente queda desbotada este estudio tal e como foi presentado. De xeito oficial, o Concello necesita, quere, pide unha comunicación por escrito. De xeito oficial, témolo porque ao final estuvemos co delegado do goberno, o delegado do goberno transmítenolo, é oficial porque fala a nombre do goberno, lóxicamente. Pero falta o papeliño, non? Nós, dende un primeiro momento, así lle manifestamos á veciñanza tamén, a veciñanza queren que haxa un papel que o diga, porque ao final tranquilidade para todos. Buscando a tranquilidade absoluta, efectivamente. Claro, está feito, está desbotada. Primeiro é o señor Besteiro, foi un anuncio, vostede tamén estaba, lóxicamente, logo co señor Blanco, co delegado do goberno, ustedes foron a Coruña, que é a delegación do goberno de España en Galicia, onde está a sede central, e participaron no Parlamento Galego con tamén unha moción para falar destos temas e que o Parlamento se manifestase a favor dos veciños de Caldas, que en este caso tiñan razón. Me gustaría que falara un pouquiño de todo isto para definir un pouquiño tamén o traballo que fixeron as plataformas, que aquí foi digamos que o obxectivo común é desbotar isto. Exacto. Fora de aldea, fora de parroquia e fora de intereses políticos. Xusto. Vamos a ver, empezando polo principio, como dicía, esa unidade de toda a veciñanza tamén foi unha unidade, cando menos, aparente polos partidos políticos, que as nosas diferencias, é lóxico e evidente que pode habelas. Haberá un momento para falar de lealdades ou deslealdades a unha institución ou outra, pero sí é certo que esa unidade fundamental mantouse de principio a final. Os veciños, o rechazo dos veciños fai que, lóxicamente,
como resposta, que é o que temos que facer os políticos, tamén nos impliquemos e mobilicemos e traballemos en todo o que poidamos para que isto se pare, que era o que os veciños querían, e a partir de aí, pois, lóxicamente, cada un moveu fichas alá por onde pudo, de maneira máis ou menos coordinada, pero sí, efectivamente, nós seguimos estando na pelexa hasta que isto todo remate, quedemos todos tranquilos. Eu, a pesar de que a proposta do Parlamento da semana pasada foi iniciativa do Partido Popular, eu acompañei, tamén quería estar ali cos veciños como máis, porque despois de 9 meses traballando arreo para que isto se paralice, tampouco queremos que se torza agora ao final, lóxicamente. A proposta estaba plantexada para facer, parece ser, dende novembro, e iba a salir en abril ou en maio, bueno, adiantouse, evidentemente entendo que se adiantaría tamén un pouco despois de que Besteiro anunciara que viña a ver aos veciños, e queremos seguir sumando, é dicir, a nos danos igual de quen viñera a proposta, de quen viñera a resposta, e o traballo. Nos íbamos estar a carón, diante ou detrás empuxando, e queríamos estar aí. Os veciños, esa movilización veciñal foi fundamental, porque por moito traballo administrativo que houbera, sen a movilización veciñal, o 99% de seguridade, isto non se houbera parado, igual, o éxito é única exclusivamente de toda a veciñanza de Caldas, e nos puxemos o noso graniño de area. Foron 8 ou 9 meses, como digo, de moitas chamadas, de moito traballo que non se ve, que non sempre saía, que sempre é doloroso ver que non saen as cousas, que hai mezclas e intereses que ás veces fan que tamén algún veciño se leve a confusión pensando que nós estábamos defendendo os intereses do goberno de España, non os intereses dos veciños de Caldas. Penso que a día de hoxe está solventado e todo o mundo sabe a aportación que cada un pudo facer está feita. Como digo, eu, personalmente, non dudo que ninguén o fixera, chamamos a todas as portas que tiñamos que chamar, dende a súa delegación, falamos co partido, por eso tamén Besteiro veu agora, pero Besteiro cando veu a semana pasada, fai 10 días, non veu de casualidade agora, xa veu en decembro, cando as cousas estaban moi fastidiadas, veu a escoitar a veciñanza, marchou cunhas peticións dos veciños e veu a trasladar o traballo e as xestións que el había feito, non? E despois nós dende o Concello, lóxicamente, que ao final temos que responder á veciñanza, traballamos en todo o que podemos. Sabemos que a algunha xente lle molestou, pero fomos dentro das nosas posibilidades dándolle cobertura tamén a toda a movilización que había, colocando as pancartas, axudando a contratación dos autobuses para a manifestación, axudando nas publicacións en prensa e demais, cedendo as instalacións públicas de maneira completamente desinteresada, faltaría máis. E bueno, o resultado foi que 9 meses despois pois temos ese anuncio, temos ese compromiso do goberno, pero, como digo, pídennos que non estaría de máis que volva a ir a pleno, porque, insisto, é algo que xa foi pedido en pleno tamén, o sea, non é agora que o queiramos facer por apuntar ningún tanto, simplemente que queremos recordar que a tranquilidade da xente pasa por isto, se temos que volver a levalo, volvemos a levalo, que entendo que non ten por que haber ningún problema. E que haxa unha firma. Aquí foi un objetivo común porque os veciños se sentiron, lóxicamente, agraviados polo proxecto. Este era foi un proxecto, un borrador de proxecto, unha proposta de proxecto do Ministerio que non foi a que o Concello pideu hai cerca de 15 anos. Levamos moitos anos, leva o Concello moitos anos pedindo. É dicir, a mobilidade en Caldas si necesita unha variante, si necesita unha desconxestión do centro de Caldas, a tempo la parte norte, e necesita unha desde a parte sur, e isto leva xa os anteriores compañeros seus que foron alcaldes xa solicitaron. Bueno, en definitiva, aparece esta propuesta a nivel do Ministerio, dos Concellos, sin ser a consensuada e a solicitada fai anos, cerca de 15 anos, máis ou menos, sí. Para que ademais había sido proposta conxunta daquela, creo que eran 4 forzas políticas. Eran 4 forzas políticas. Por eso. Bueno, por unanimidade. Pediron unha variante que ao final tararon caixón e fixeron outra. Esta outra presentaba moitas complicacións para os veciños, sí. E hubo que presentar, aparte das manifestacións, hubo que presentar moitas alegacións. Sí. É dicir, hubo que romper a cabeza e preocupacións. Aí, principalmente, insisto, o traballo da veciñanza que foi que máis se implicou, conseguiron da primeira, porque recordo que houve 2 prazos de exposición, é dicir, había un, despois prolongouse e volveuse a conseguir. Sí, porque... Foron
cerca de 4.000 alegacións na primeira tandada e cerca de 6.000 na segunda. É dicir, eso foi gracias a que a veciñanza se implicou moito e traballou para conseguilo. Falabas de 15 anos, no 2007-2008 había unha proposta de facer unha variante, porque acertadamente o lema destes veciños era variante sí, pero non así. Claro. Efectivamente, Caldas ten o problema de tráfico que ten, é un problema de 300 metros no casco urbano. Non fai falta ir a Godos, que foi, como dicía, a coletilla fundamental de todas estas movilizacións, e ademais tamén que despois, dentro do estudio deste proxecto, pois plantexábanse distintas alternativas que rompen o rural, que non teñen lógica, como tamén así dixeron tamén técnicos que o estudiaron para formular esas alegacións, e incluso técnicos de dentro do Ministerio, non? É dicir, había variantes que, por exemplo, salían da rotonda de Curro e levábante a Arcos, eso nin acerca o Porto a P9, nin resolve un problema, porque ninguén que salga da P9 vai ir a Ballón para vir a Arcos para subir hacia a estrada, non? Ou hacia Cuntis. Entonces, nos consideramos que sí que se pode haber varias solucións que son moito máis incluso económicas para o Ministerio, pero sobre todo son menos gravosas para os vecinos. Claro. É dicir, a liberalización, que ao final é un agravio comparativo que seguimos tendo a día de hoxe con calquer vila de Galicia, na que atravesa a P9. Nos, entrando e saindo dentro do mesmo término municipal, temos que pagar. Pero vamos, Santiago, Pontevedra... Vigo, colles a autopista prácticamente no centro, chegas ao aeropuerto, son bastantes máis kilómetros, Carral, Coruña, que son dous concellos distintos, e non se paga, e nós, por 6 kilómetros, temos que pagar. Que xa non é o que costa, pero sí que fai que toda a xente que veña de Villa García atravese Caldas en vez de subir pola autopista. Claro, e falta unha conexión. E falta a conexión. Unha dirección. Xusto, porque todo o mundo que ven a Cuntis, por exemplo, que sube hacia o leste despois, ten que baixar a Sallar e cruzar Caldas enteiro para ir hacia arriba, ou ao revés. Entón, bueno, ese nudo hai que facelo sí ou sí, esa gratuidade, cando menos, neste tramo da P9 ten que ser sí ou sí, e despois hai outras posibilidades, como a plantexada no 2007-2008, ollo, non só por Caldas, tamén por Portas, con unanimidade. Habíase plantexado non un proxecto, senón un trazado que fora aprobado por todas as forzas políticas, como digo, que iba dende unha zona da Nacional 550 ata a Nacional 640 no entorno das Veigas de Almorzar. Eso é o que realmente soluciona o problema de Caldas. Todo o demais, pois, nin é preciso, nin é entendible, nin é lóxico, nin ten cabida. Claro. Os despachos ás veces son moi fríos, non ven a realidade, non? Ven o dibuixo, ven... Nos, vamos a ver, aproximadamente o 17 de xullo, 17-18 de xullo, foi cando chegou a comunicación. A exposición pública, que esa foi outra, é dicir, a exposición pública, cheganos ao Concello, isto está exposto ao público, mañán chegan vos os tomos, expoñedeo. Ninguén nos lo explicou, ninguén nos transmitiu nada, simplemente chegou exactamente. Pero claro, cando chega un veciño onde a nós, pide respostas. Mentres a non nos las dan, parece que nos estamos dando patadas cara adiante, que non é así. O que sí é certo é que dende o primeiro momento tratamos de ter toda a información posible para trasladarlle da maneira responsable, ao final, como polo cargo que me ocupa, trasladar da maneira máis lóxica posible o que é o proxecto, o estudio do proxecto, e ademais habría, xa che digo, había 5 de 8 parroquias que estaban afectadas por un estudio que non tiña nin pés nin cabeza, e así se lle trasladou ao goberno, e así o entenderon. Mañán a pleno, solicitude de novo con acordo plenario para que o Ministerio informe por escrito da cancelación ou anulación deste proxecto, e a partir de aí, hai consenso político ahora mismo nas tres forzas políticas que gobernan Caldas para retomar o proxecto 2007-2008? Entendo que sí. Sabemos que temos un problema de tráfico en Caldas e temos que retomalo. Que pasa? Que tamén é certo unha cousa. Como decía o outro, vamos por partes. Nós estamos peleando, a miña persona, estamos peleando isto. Unha vez que isto este rematado, empezaremos a pelexar o seguinte plantexamento. Se houve consenso fai 15 anos ou 19 anos, non cambiou nada, tanto como para que agora non se pode volver a chegar a ese consenso, que penso que, por responsabilidade, deberíamos de... Sí, ainda que haya que engadir un cachiño, que era ese cacho coa conexión do
do porto, non? Non, é que a conexión de Porto é o que non ten lógica nin sentido. Polo coste, o sea, a comparativa coste-beneficio non ten sentido. É dicir, ao final, por salvar un kilómetro de carretera que non ten retencións, que non ten accidentes, que non ten nada, non ten lógico romper unha parroquia á mitad, unha parroquia que, ademais, casas que o mellor propias nesa zona non se van volver a poder construir na propia parroquia. Porque, recordemos, falando de Godos neste caso, está afectada pola parcelaria, polo río, polo aeródromo, polo tren, pola nacional, e despois empeza o monte, é dicir, non ten escapatoria. Eso non ten lógica, o mesmo pasa nas outras parroquias, en todas elas, non quero facer distincións neste aspecto, ningunha merece ese proxecto. A partir de aí, o tramo entre Veigas de Almorzar e a Nacional 550, sin ter que romper a parroquia de Santa María, é completamente viable, nos entendémoslo así, e os técnicos, entendo que do Ministerio, teñen toda a capacidade do mundo para facelo. Eso sí, que foi unha cousa que nós non entendemos no seu día, que por aí empezaba. O 17, 18 de xullo, cando chegou, non só chegou eso e non lo deixaron quedar aí, é que tampouco non falaron en 3 ou 4 anos que levan facendo este estudio, non falaron nin con veciños, nin con políticos, nin con nadie, para poder ir tendo esa sensibilidade de saber se isto iba a ir adiante ou non. Chegou un período de información pública, lóxicamente, atopáronse con toda a veciñanza e con todo o Concello de Sí, Fronte, con plazo de non tempo, podía ser de outra maneira. con plazo de tempo cortiño, cuidado. Con plazo de tempo cortiño, despois aí dá pé a pensar moitas cousas, claro. moita Claro. Eu estou tratando de ser o máis subjetivo posible, pero sí que dá pé a que moita xente tamén formula aquelas cousas de chega a pensar mal. Claro, é moi fácil que eu estou velando polos intereses da miña vida, da miña vivenda, e incluso dos meus fillos no futuro, ou do meu propio negocio, ante a dúda, eu entendo que os veciños se puxeran no peor, fora fácil que cando alguén lles dixo que o alcalde quere defender os intereses do goberno e non os vosos, hasta casi podo comprender que o creera, non? Non foi así, creo que se lles demostrou, así mo están transmitindo, ademais, e lóxicamente pois é difícil e foron uns momentos de dificultade, de tensión, de nerviosismo, porque que lóxicamente nunha empatía facendo uso da responsabilidade do cargo, pois tes que tragar moitas cousas que en condicións normales, porque chegou un momento, para que te poñas como exemplo, chegou un momento que a min chegouseme a decir que iba na gasolinera de Godos, nesa recta, iban pilares como os do Rande a 70 metros de altura e iban a carretera por riba do outro. Cando ti lle queres explicar a esa persona, a ese veciño ou a esa veciña, eso non é así, bueno, claro, vos quides, a ver, non ten nada que ver unha cousa con outra. O medo é moi fácil. Pero, sí, o problema é que tamén é moi fácil xogar con ese medo. Hubo, posiblemente, hubo ingenieros de ChatGPT de 2 horas que fixeron carreiras de ingeniería de puertos e caminos que non axudaron moito tampouco a esclarecer a situación. Pero bueno, insisto, está parado, enhoraboa aos veciños, foron que o conseguiron, estamos esperando a que chegue ese documento unha vez que lle pidamos mañán a través do pleno. Hoxe martes, mañán en pleno, se solicitará de novo por escrito esa anulación e no momento que chegue, eso sí que habrá que sacar unha foto, non? No momento que chegue, insisto, elevala ao notario para que... Elevala ao notario, trasladarlle aos veciños que o principal que temos que facer a todas as plataformas que se nos o pasamos mal, poñéndonos no seu lugar, que é completamente entendible, tuver non pasar moitísimo peor. Claro, bueno, o compromiso é firme, o delegado do goberno... O delegado atendeu á veciñanza antes de... trasladoulle a noticia. Eso foi algo que era impepinable, que tiña que ser el quen lle dixera, non íbamos a falarnos se lle parece, eu creo que isto quédanos algo por contar. O do proxecto futuro xa falaremos, non? Do proxecto futuro falaremos, habrá tempo de falar de moito máis, seguramente. Vale, bueno. Proxectos de... Hai un proxecto importante... Bueno, temos, falando de carreteras e falando de circunvalacións, eu sei que as borrascas fixeron moito daño. Os invernos sempre fan daño, pero este ano máis. Fixeron moito daño no mar, pero tamén en terra. Entonces, onde están agora mismo traballando
maquinaria, operarios, na limpeza, na reposición ou novo acheado. Hoxe empezamos no acondicionamento dos aparcadoiros públicos municipais do casco urbano. Estamos esperando a que empece a xente que sempre ven de reforzo do plan máis provincia. E no momento no que xa xente empece, non nos queda outra que empezar a bachear. Este ano fai moita falta, evidentemente foron 7 meses dunha chuvia bastante intensa, bastante contundente, imos empezar por aí. Acabamos de adxudicar, de feito vai mañán tamén a Xunta de Goberno para adxudicar xa definitivamente o contrato de desbroce de pistas e máis o de limpieza de cunetas, que está sendo un éxito nestes 2 anos e medio anteriores. Seguirase traballando nese campo. Eso vai a todas as parroquias? Eso vai a todas as parroquias. Eso é para todas as parroquias. Estamos indo aldea por aldea, escollendo as máis difícil, as de peor estado. A intención era empezar xa este ano co repaso xa de todas, pero bueno, ainda nos queda algunha a que non se chegou, co cual entendemos que este ano se acabará e para o ano que ven serán repasos o que nos permitirá ir moito máis rápido e afondar máis nesta situación. Hei de dicir que eses traballos de limpeza axudaron moito tamén a que, ainda que hai desperfectos lóxicos, non fora moito peor a situación. Estamos xa intentando contratar estudios, memorias, porque coa subida do nivel freático da auga hai un ou dúas puntos en cada parroquia que necesitan drens contundentes que non vai ser que non vamos poder acometer cun simple bacheo, un simple lavado de cara, por decirlo de alguma maneira. Entonces, bueno, terá que ser xa con maquinaria, cun proxectiño en condicións para poder licitalo e que nos fagan todos os drens correspondentes, co cual vai haber algunha zona onde posiblemente haxa que ter un pouco máis de paciencia. Bueno, e falando desto, isto tamén lle afecta ao Camiño de Santiago, ao tramo do Camiño de Santiago, non? Tramo de Camiño de Santiago... Porque ademais os peregrinos siguen pasando, Ahora que veu... Bueno, pasaban incluso con borrascas, imagino. No tramo do Camiño de Santiago temos 2 puntos moi conflictivos. Un é en Arcos da Condesa, porque é onde conviven veciños con vivendas ali e non está asfaltado, porque casualmente hasta unha zona grande, hasta antes de entrar en Arcos da Condesa, en Caldas, que Portas en Briallos, está asfaltado, e tan pronto acabas Arcos, pasas uns metriños, empezas Santa María, pasas uns metros e volve a estar asfaltado prácticamente, salvo o trozo da Lavandeira hasta Carracedo, depois volve a estar todo asfaltado. Un é Arcos, porque conviven esas dúas circunstancias de peregrinos e veciños, e outro é no tramo final de Carracedo, na zona do Gurbullón, onde as raíces das árbores están levantando todo o que é o camiño, está moi mal estado. No tramo de Arcos, estamos xa acabando temos xa permisos, pero vamos a acotar o tramo para facer donde están as vivendas realmente. Hai o permiso de patrimonio para poder con formigón, incluso con formigón deixalo en condicións para que non ter que estar bacheando cada 2 días no tramo das vivendas. E despois no tramo do Gurbullón o primeiro que temos que facer é falar cos veciños que saquen eses árbores e a partir de aí sí poder actuar, porque se actuamos para que os árbores e as raíces sigan estropeando todo, pois dentro de 6 meses vamos estar na mesma situación e non tería lógica tirar os cartos. E hai que pensar no ano que ven, ano que xa coveo, decir que vai haber... Nós estamos pensando neste ano, cando chegue, pero bueno, si é certo que tamén se dende Santiago botaran unha man, pois estaría feito moito antes, pero bueno... Os camiños teñen a parte de que, lóxicamente, o camiño o que quere que prevalezca é o xabre, o camiño de terra, para que nos entendan a audiencia, pero ás veces é moi complicado porque onde hai veciños, onde hai coches, donde hai maquinaria, un tratorciño, tal, todo isto coas chuvias se produce moito bache, moito... Sobre todo donde hai vivendas, lóxicamente, con todas as autorizacións do mundo, donde hai vivendas, porque ao final un trator se pasa por unha zona bachada, pois xa un trator, pero que un veciño para entrar na súa casa teña que entrar casi en trator, porque co coche non dá entrado, é un problema grave. Por eso. Bueno, e... O proxecto de mellora da Carballeira de Caldas, que é un dos proxectos importantísimos e ademais a Carballeira que ten, digamos que unha catalogación importantísima, pero dice a oposición, que neste caso é o Partido Popular, que hai risco de que se perdan casi 250.000 euros en números redondos, é o que les dicen, porque non se van a cumprir os plazos que estaban adxudicados para este tipo de reformas. Minuto de resultado. Como van as obras, como van os proxectos? Hai risco ou non? Vamos a ver, sempre hai risco. Cando faz unha obra,
sempre hai risco. Bueno, Unha cousa non quita a outra. Ahora, pero agora xa non que chove, que agora xa se poña de antemán vaise perder, bueno, habrá que esperar a ver se perde ou non se perde. Non, nós temos o último contrato que se fixo grande, vai moi xusto nos tempos, é certo. Nós non temos por que perder nada porque precisamente estamos tomando todas as medidas posibles para que no caso de que se contrate e a empresa non cumpla, sexa a empresa a que perda a parte que nos vai facer perder e non nós, co cual non hai risco ou estáse minimizando o risco absolutamente. De feito, no caso de que exista ese risco e non poidamos acometer ou poder chegar a tempo, non se levará a cabo o contrato. Entonces, bueno, non creo que haxa tanta problemática, pero bueno, algo hai que dicir sempre e saleuse por aí agora. Bueno, 900 anos da coroación de Alfonso VII. Este ano, con motivo deso, hai unha serie de charlas que se pon en valor a figura deste rei importante para Caldas. Hai un colexio que leva o seu nome, o Colexio Alfonso VII. Que se vai facer? A parte de fillo predilecto, unha estatua pública, de que se trata de poñer en valor este feito histórico? En Caldas, desde o ano pasado, ano e medio, 2 anos, hai unha asociación, a Asociación Terra Calda, que está intentando poñer en valor e recuperar parte desa historia tan importante que tivo Caldas, lóxicamente. É dicir, se tiñamos a importancia de ter aquí a torre do Doña Urraca, con todo o que foi Doña Urraca, que ela decidira que nacera aquí o seu fillo xa non é casualidade, é dicir, pode ser que veñas de veraneo, pero que decidas que o teu fillo nazca aquí con toda a importancia que el tuvo despois, pois é fundamental. Entón, bueno, dentro dos actos que eles fan, quixeron poñer en valor estes 900 anos da conmemoración, organizaron a semana pasada todas estas charlas, teñen varias cuestións máis organizadas, pediuse facer unha moneda con motivo do 900 aniversario tamén, así foi reafirmada no pleno. Agora están facendo o traballo con esta estatua que se quere colocar, e nós, lóxicamente, para non perder ou para recuperar, casi mellor, incluso esa historia desa importancia que tivo Caldas, que tivo Galicia no seu día tamén, e lóxicamente dentro de Galicia Caldas, pois pensamos en que, cando mínimo, o primeiro que había que facer era nombrar fillo predilecto ao rei Alfonso VII, e seguramente que a partir de aí, pois estas charlas que se fixeron esta semana pasada, pois durante esta semana, temos que establecelas para que sexa unha das semanas culturais e históricas máis importantes de Caldas daqui. E axuda a poñer os valores históricos e ademais destos feitos tan importantes, axudan a poñer, son un escaparate turístico, tamén, histórico, cultural, etc., que axudan a poñer no mapa, por suposto, e que teñen moitísima importancia non só para os veciños, sino para todo o país. Claro, é importante dar a coñecer estas circunstancias. Para poder dalo a coñecer, o mellor é que o coñezamos nós, porque ti ben o dicías, temos un colexio que se chama Alfonso VII. Non todos en Caldas saben que ese colexio se chama así por un rei que naceu en Caldas. Entón, empecemos de dentro para fora, dende logo vai ser un aliciente moi importante para moitísima xente conocer unha vila que ten o interese turístico, o interese cultural tan importante como ten. O tesouro máis importante da Idade Media, o obrador de campanas que é único de toda Europa, un rei que naceu aquí, é dicir, hai que poñelo moi en valor, primeiro conocelo nós e depois poder transmitilo fora, que sin dúda será importantísimo. E ese traballo, que lóxicamente debe liderar as asociacións culturais ou veciñais, pero apoiadas directamente polo Concello, non teñen que ter color, teñen que ter interés público e xeral, non? Estamos nun concello de 10.000 habitantes, ningunha actividade que haxa no concello debería de ter color. Que non fora que a camiseta, non? O sea, que fora por o interés xeral e a permanencia histórica. Xusto, a ver, iso é tan grande que dá igual o color do alcalde de turno, por decirlo de alguma maneira. Que non, bueno. Estamos de festa a semana que ven, non? Empeza o verano, empeza a primavera. A semana que ven empeza a primavera e ademais Caldas celebra a festa da primavera. Sí, a festa da primavera que levamos, pois, eu creo que 6 ou 7 anos xa, dende aquela primeira, que se fixera con, bueno, cun programa novedoso no sentido de que se facía nestas datas, algo que non se estaba facendo, e, bueno, pois a continuidade tamén do Departamento de Cultura seguindo con isto tamén nos satisface. E, bueno, este ano, ademais, coincide con que son en Xoves e Venres Santo,
indicar, porque tamén xa hai algunha persoa que está preguntando, non vai afectar para nada, ou non ten que afectar para nada, nos actos religiosos, nas procesións, nas misas, ali en Caldas facémolas pola noite, non é pola mañá, pero acabarán a unha hora temprana con respecto á hora que empezará pois todo o que sean os espectáculos das verbenas e das festas. Bueno, e en Caldas, pola Pascua hai que comer o roscón. En Caldas pola Pascua hai que comer o roscón. Teño unha débeda contigo, queda apuntada para o próximo día, pero o roscón sabes que é algo que... Bueno, que conste que... No, tamén da parte histórica, pero bueno, toda a xente turista que sabes que ven a coñecer tamén esa parte histórica, ou que ven a peregrinar, quedan enamorados tamén do roscón, sí. A deuda non é comigo, é coa que esta casa. É ca casa. Que quedou traer un roscón, pero non lle dou tempo a facelo. Non se pode estar en todos os lados a todas horas. Vostede como lle dá isto do forno? Mal. O día que o traerévolo dun sitio que realmente o sepan facer, non dun vou innovar. Dun obradoiro profesional, non? Dun dos moitos moi bons que hai en Caldas, pero non vamos a... Bueno, se presenta ben, vamos a ter, supoño que bastante bo tempo, porque xa estamos entrando nunha época ou nunha fase xa, bueno, o día de hoxe é espectacular. Sí. Todo... Se te refires ao verán, á temporada de peregrinaxe e demais, lóxicamente, axuda moito que empece o tempo, as procesións van lucir moitísimo máis, evidentemente. E a festa e todo. Insisto, nós facemos ás 8 da tarde, non o mesmo que teñas un día como hoxe que vas ir dunha forma cómoda que teñas que ir parado, que tamén ten pasado, ou que se teña que suspender, que sempre desluce o propio acto, non? Correcto. Non, vai estar todo moi ben. Aparentemente, según as prediccións que hai meteorolóxicas. Bueno, señor Pérez, don Jacobo, un minuto para decir o que vostede queira ou que eu non lle preguntín como remate por esta edición de Falemos. Pois nada, insistir no por onde empezamos, non? Agradecer a toda a veciñanza. Foi dentro do ano 4 meses que eu levo como alcalde. Houve momentos moi delicados, houve momentos moi tensos, houve momentos moi peligrosos, pero conseguírono, noraboa, a seguir traballando por Caldas. Pois lle agradecemos moitísimo que haya estado connosco, se non nos vemos antes, boa Pascua e boa festa da primavera para vostede e os veciños de Caldas e o emprazamos hasta unha vindeira ocasión, así que lle damos moi boa noite e moitas gracias. Moitísimas gracias a vos, como sempre. De novo, nos vamos a publicidade de Amandos Copatracionales, de novo volvemos con todos vostedes nun instantiño e recibimos a Rosana Pérez. Ela é a portavoz lóxicamente parlamentaria do Bloque Nacionalista Galego no Parlamento de Galicia, pero é a portavoz de pesca dentro desta formación política. Co cal analizaremos a situación do mar, a situación das cofradías e de todo cal sería, digamos, ou cal é a proposta e a visión que ten o Bloque Nacionalista Galego sobre esta situación. Non o perdan, dentro de instantiño volvemos.